Imos ver agora os valores temporais. Dixemos que temos dous modos, o modo indicativo e o modo subxuntivo. O modo indicativo sempre indica o que é real, feitos, sucesos, accións reais. E o modo subxuntivo indica a irrealidade, é o modo do irreal. Despois no indicativo temos 6 tempos, no subxuntivo 3. A diferenza destes 3 tempos que ten a máis o indicativo é porque do pretérito saen 3, o antepretérito, o copretérito e o pospretérito. Todos os tempos, tanto de indicativo como de subxuntivo, teñen un valor temporal concreto, que lle é propio. O futuro que indica unha acción que se vai desenvolver nun futuro. O presente unha acción que se está desenvolvendo agora. O pretérito indica unha acción que se desenvolveu no pretérito, é dicir, no pasado. E o mesmo pasa no subxuntivo, pero no modo da irrealidade. Se baixamos do pretérito a eses 3 verbos que saen del, temos o antepretérito que indica unha acción que se fai nun momento anterior a outra acción pretérita ou pasada. O copretérito indica unha acción que se fai no mesmo momento, ao mesmo tempo que outra acción pretérita ou pasada. E o pospretérito indica unha acción que se fai posterior a outra acción pasada. Visto así, non é nada complicado, pero sí que ten unha complexidade extra. Por que? Porque cada un destes tempos poden ter outros valores temporais distintos do valor temporal que lle é propio. Entón vemos que o antepretérito pode funcionar, pode ter un valor de cortesía, un valor irreal para falar de cousas irreais, a pesar de estar no indicativo, que é o tempo do real. Que é o modo do real. Pode indicar probabilidade, pode indicar desexos, pode indicar ordes. O copretérito pode usarse nas narracións, era unha vez, pode ter un valor de cortesía, pode tamén ter un valor irreal a pesar de ser do modo indicativo, o modo da realidade. O pospretérito pode usarse para falar de desexos, para falar de cousas probables, de cortesía, de algo que tamén é irreal. O presente pode ter un valor permanente, por exemplo, 2 e 2 son 4, pode indicar un hábito. Eu tomo o meu café todos os días. Pode indicar algo futuro, por exemplo, mañá estou en Londres. Pode ter un valor de pasado histórico, por exemplo, Castelao morre no 1950. Pode usarse para dar ordes, pode ter un valor durativo, por exemplo, eu traballo na docencia, valor durativo. Valor enfático, dalle que dalle. O futuro pode indicar probabilidade, serán as 3. Pode indicar unha orde, pode indicar cortesía, desexos, ironía incluso. E no subxuntivo, que valores poden ter os tempos dese modo? Pois o pretérito pode usarse tamén para falar de desexos, o presente para falar de desexos e incluso para dar ordes. E o futuro é subxuntivo, este tempo que apenas se usa, pois pode usarse para tamén expresar desexos, para expresar probabilidade e tamén ordes. Se vos fixades, son moitos os valores temporais, é moi complicado memorizalos todos, pero se vos fixades, hai valores que se van repetindo en varios tempos verbais. Por exemplo, valores como a cortesía. Entón, nós sabemos cando un verbo transmite ese valor de cortesía. Pois vedes que ese valor aparece en distintos tempos. Cortesía, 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 vedes? En varios tempos. E despois temos, por exemplo, o valor irreal, que tamén aparece en varios tempos do indicativo, que é ben curioso, é dicir, cando ti falas de cousas que non pasaron, nin están pasando, nin é fixo que pasarán, iso ten un valor irreal. Pois estes verbos, estes tempos, poden ter ese valor irreal, a pesar, como digo, a pesar de estar no indicativo. Outro valor temporal que tamén se repite en varios tempos é o valor de desexo, que aparece, vedes, incluso no subxuntivo, en varios do indicativo, ou para expresar ordes, é dicir, que hai varios valores temporais que son comuns a moitos tempos. Entón, eses son os que hai que controlar.
insisto, un valor de cortesía, para expresar desexos, para expresar ordes, para expresar probabilidade, vale? Isto xa se sacan, xa se deducen pola propia oración, pola semántica da oración. E despois vamos comentar a parte o antepretérito e o pretérito subxuntivo. Por que? Porque en castelán son sinónimos. Yo amara ou amase, pero en galego non son sinónimos. Porque amara é o antepretérito, por tanto pertence ao modo indicativo, e amase é un pretérito de subxuntivo, por tanto pertence ao modo da irrealidade. Amara o modo da realidade, amase o modo da irrealidade, porque pertencen a dous modos distintos. Non obstante, o antepretérito, o que remata en ra, pode usarse tamén con ese matiz de irrealidade para falar, por exemplo, de desexos, por exemplo, oxalá me tocara a lotería. Isto é totalmente irreal. En cambio, é unha forma de indicativo a que está expresando esa irrealidade. Pero isto pode pasar. Pode que o antepretérito teña esa carga de irrealidade. E tamén se usa para falar con ese matiz de cortesía. Nos demais casos, sempre que teñamos que falar de algo irreal, sempre usaremos se. Pero ás veces, entón, insisto, o antepretérito quere como invadir o campo do se e falar de irrealidade. En eses dous casos, no de desexo e cortesía. No resto, sempre que teñades que falar de cousas irreais, debedes escoller o pretérito de subxuntivo. De cousas reais, escollemos o antepretérito de indicativo. Salvo estes dous casos que son irreais e que poden expresarse co antepretérito. Imos facer rapidamente un exercicio de valores temporais. Entón, imos alá. Tedes que indicar os valores temporais destas oracións. Tomo o café sempre ás 10. Entón, o primeiro que debedes decir é que tedes aí un presente, pero non funciona como presente, senón que ten un valor de hábito, vale? Indica un hábito. Outro, 2 e 2 son 4. Agora vemos outra vez outro presente, pero que non ten o valor de presente, senón que ten un valor permanente. Mañá vou ao partido. Ben, aí tedes o presente, que deberíades decir? Que non funciona como presente, ten un valor de futuridade. Despois temos, recolles o cuarto xa. Aquí volvemos ter un presente, pero que non funciona como presente, xa que ten un valor imperativo. Non sairás ao recreo antes das 11:20. E agora que temos? Temos un futuro, pero que non funciona como futuro, senón que ten un valor imperativo. É unha orde, non sairás ao recreo. Seguinte, podía deixarme pasar? Agora temos un copretérito, pero non funciona como copretérito, porque ten un valor de cortesía. O seguinte é un antepretérito. Quixera facerlle unha pregunta. Que valor ten? Pois tamén valor de cortesía, vale? Sempre que teñades este tipo de oracións, podía deixarme pasar, quixera isto ou quixera aquela cousa, sempre ten valor de cortesía. Gustaríame ser millonaria. Gustaríame. Ahora que o que temos un pospretérito, pero que non funciona como pospretérito. Como funciona este gustaríame ser millonaria? Aquí o verbo ten un valor desiderativo, é dicir, indica un desexo. Vamos con outro. Agora volvemos ter un pospretérito, pero ten outro valor. Serían as 8 cando veu. Serían máis ou menos, é dicir, indica probabilidade. Outro pospretérito, pero non ten valor de pospretérito. Sería tan amable de deixarme pasar? Ten un valor de cortesía. Cando usas verbos para pedir algo educadamente, sempre ese verbo perde o seu valor para ter o valor de cortesía. Castelao morre no 1950. Esa data xa pasou, entón aquí é un presente, pero que funciona cun valor temporal
de presente histórico. Oxalá chegue xa. Ben, agora temos un presente subxuntivo. Que valor ten? Ten un valor desiderativo. Non saias. Ben, seguimos tendo un presente subxuntivo, pero que non funciona como tal, porque ten un valor imperativo. Serve para indicar ordes. Oxalá me comprasen a moto. Ben, que temos agora un pretérito de subxuntivo. Que valor ten? Ten o valor desiderativo, é dicir, serve para expresar un desexo. Quixera ser millonaria. Agora volvemos ter un antepretérito. Que valor ten este antepretérito? Pois é desiderativo, expresa un desexo. E por último, volvemos ter outro antepretérito que ten un valor de cortesía. Quixera pasar, por favor, pois indica unha petición que faz dun xeito cortés. Estes dous casos interésanme especialmente porque son dous usos especiais que ten o antepretérito. Lembrade que o antepretérito como modo de indicativo se usa para falar do real e o pretérito subxuntivo, insisto, se usa para falar do irreal porque está no modo subxuntivo. Non obstante, ás veces, o antepretérito invade o campo do irreal que lle corresponde ao pretérito de subxuntivo. Entón, tratade sempre de usar o pretérito de subxuntivo para falar do irreal e o antepretérito de indicativo para falar do real. Non obstante, para indicar desexos ou cortesía, sí que se pode usar o antepretérito. Outros valores que comentamos en distintos tempos verbais do modo indicativo é o valor irreal. O modo indicativo serve, recordade, para falar do que é real. Entón, cando temos, por exemplo, oracións do tipo de ir a esa festa bailarías, este bailarías, que é un pospretérito, non indica algo real, porque non chegaches a bailar, dado que non chegaches a ir á festa. Entón, isto sería un valor irreal, algo que é curioso no indicativo, insisto, que é o modo ligado á realidade. E para rematar este tutorial, proxectovos un esquemiña coas raíces que teñen os distintos verbos irregulares que temos en galego. Fixadevos que teñen moitas raíces cada un deles, incluso no caso do verbo poñer, chegamos a contabilizar 1, 2, 3, 4, 5, 6 raíces distintas, vale? Entón, aquí vos queda, por si queredes copialo, para que vos axude a segmentar estas formas irregulares.